¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V, lunes 11 de febrero. Sin duda la noticia del día y probablemente del mes es esa renuncia que hoy conocíamos a mitad de mañana del Papa Benedicto XVI. El próximo 28 de febrero a las 8 de la tarde dejará de ser pontífice por decisión personal. Una decisión que apenas tiene referentes y antecedentes en la historia de la Iglesia Católica y que abre un momento de incertidumbre con análisis muy variopintos. Hablaremos de esta circunstancia en la segunda parte del programa porque hoy queríamos detenernos en un asunto que también ha ocupado muchas horas aquí en el programa Vía V, que tiene todavía muchas horas por delante y queríamos escuchar las voces de algunos de los protagonistas, de las personas que tienen más información sobre lo que está sucediendo en la provincia de Ourense a raíz de la apertura de ese proceso judicial contra el expresidente de la Diputación de Ourense, José Luis Baltar. Nuestra intención hoy era convocar por una parte a un compañero de profesión de periódico que está siguiendo desde hace tiempo este asunto, pero también a los portavoces de los tres grupos políticos que tienen representación en el Pazo Provincial. En estos momentos, como saben, está el Partido Socialista, el Bloque Nacionalista Galego y, por supuesto, el Partido Popular. Finalmente vamos a contar solamente con dos de esos portavoces, porque el portavoz del Partido Popular, que inicialmente estaba dispuesto a participar en este debate, finalmente decidió no aceptar la invitación de V Televisión, así que quería aclararlo para que entiendan por qué solamente están los representantes del Partido Socialista y del Bloque Nacionalista Galego. Insisto, nuestra intención era contar con el testimonio de todas las partes. Así que les presento a las personas que nos acompañan esta noche. Ignacio Gómez, portavoz do Partido Socialista na Diputación de Ourense, moi boa noite. Boa noite. E Leopoldo Rodríguez Puga, portavoz do Bloque Nacionalista Galego tamén no Pazo Provincial, moi boa noite. Boa noite. Y está con nosotros Miguel Ascón, con el que teníamos la oportunidad de hablar el otro día por teléfono, pero hoy vamos a hablar con más detalle de todo esto que está pasando en la provincia de Ourense. Muy buenas noches, Miguel. Buenas noches. Bueno, vamos a conectar ya con el plató de informativos para que, como siempre, Uxía Rodríguez nos dé los principales titulares de este asunto, que, como saben, está en fase judicial en estos momentos, después de más de 20 años de presidencia de José Luis Baltar en la Diputación de Ourense. Uxía, adelante. ¿Qué tal? Muy buenas noches. Pues como decías, un día más ponemos la mirada en Ourense, porque allí el Partido Popular de Galicia tiene varios frentes abiertos. Por un lado, el proceso judicial que está en marcha contra uno de sus grandes varones, José Luis Baltar. Por otro, el congreso que el próximo 16 de marzo se celebrará en la capital ourensana para renovar la cúpula del partido provincial. Con Manuel Baltar como único candidato vuelven a surgir las rencillas. Feijóo pide una candidatura integradora y el actual presidente de la Diputación contesta que ya lo es. Este sábado Manuel Baltar presentaba su candidatura a la reelección. Ese mismo día, en una entrevista, hablaba así de la situación de su padre. Presunción de inocencia para todo aquel imputado o llamado a declarar por cualquier motivo, por cualquier circunstancia, y absoluto respeto a que la justicia se pronuncie. Que algunos pues quieren alrededor de todo esto intentar sacar tajada política, pues ¿qué le vamos a hacer? Si esto queda en nada, no me imagino a los que tanto anduvieron azuzando con este tema pidiendo perdón, porque esto ya pasó en el pasado. Ya ha habido también una denuncia ante la Fiscalía Anticorrupción que quedó archivada, que cuando se conoció esa denuncia se hicieron ruedas de prensa grandilocuentes acusando de no sé cuántas cosas, y cuando se decretó el archivo, calladitos, ¿no? Padre e hijo son los protagonistas de una historia cuyo final todavía no está escrito. José Luis Baltar se enfrenta a uno de los momentos más difíciles de una larga y polémica carrera. Lo hace ya alejado de la vida política. El 24 de enero del año pasado anunció que abandonaba todos sus cargos después, eso sí, de asegurarse la sucesión. Se iba y con él se terminaba el capítulo del PP de la Boina. En las retinas de todos, las tensiones y pulsos que desde su feudo echaron a los gobiernos de la Xunta. Para cumplir un pouco, diríamos en certa maneira o que dixen sempre, que a mí non me votarían nunhas eleccións, porque levo ganando eleccións toda a vida, que a mí non me votarían desde o partido, porque tampouco yo iba a consentir, porque conto co apoio das bases, e que eu me marcharía cando quixera. Este momento tiña que chegar, porque eu non vou ser eterno. Baltar aseguraba ese día que quería ser una persona anónima y dedicarse a pasear y cuidar de sus nietos, una tranquilidad que no le duró mucho y que se terminó el pasado 7 de enero. Ese día el juez de instrucción número 1 de Ourense admitía a trámite la querella de la Fiscalía tras la denuncia presentada por el PSOE. Se le acusa de contratar a dedo a 104 trabajadores de la Diputación, la mayoría de ellos con voto en el cónclave que dio la victoria a su hijo. Pues ¿qué llevamos a hacer? Claro, esperar. Eles ten o sumario na mão e preguntarán, e a ver, o que me pregunte contestarei. Que a mí o que non me parecía ben é que non se escoita a miña versión dos feitos.
3 días después de que el juez admitiera a trámite esa querella, el expresidente de la Diputación de Ourense pedía la suspensión temporal de militancia en el PP. Dejaba el partido después de 3 décadas a su frente. Fue ese día, precisamente, la primera vez en la que Feijóo habló sobre el caso. Eu creo que esa é unha decisión correcta, é unha decisión oportuna e é unha decisión que o Goberno valora positivamente. A mí o que me parecería ejemplar é que non fixera todo o que fixo. La querella contra Baltar plasmó lo que ya era un secreto a voces. ¡Señor Baltar! ¡Déjame chupar! ¡Señor Baltar! Según el Partido Socialista, el expresidente provincial empleó durante su mandato a 1.500 personas de forma dudosa, pero además aseguran que si se extiende su red de prácticas clientelares a otras instituciones como concellos o mancomunidades, esos supuestos enchufados serían más de 6.000. Una fama de cacique que José Luis Baltar no se molestó en esquivar. Yo he definido siempre, depende lo que tú entiendas por cacique y lo que entienda yo. Entonces, si el cacique es el que al margen de la ley está haciendo las cosas, no me considero cacique. Si cacique le llamas a un señor que se preocupa de que todos los que pasan por su despacho o todos los que acuden a él en demanda de soluciones trata de resolver los problemas, entonces sí. Sea del partido que sea. Sea del partido que sea. Y el día anterior a su paso por los juzgados, José Luis Baltar aseguraba que él no quería formar parte de un circo. Pero lo cierto es que el circo se montó a las puertas de los juzgados de Ourense el pasado miércoles. Así llegaba José Luis Baltar. 2 bandos enfrentados lo esperaban. Por un lado, en el bando de los detractores, un grupo de afectados por las preferentes y de indignados. En el otro, para apoyarlo, medio centenar de alcaldes y cargos del Partido Popular que lo escoltaron hasta la entrada. Dentro, Baltar se defendió, asegurando que los responsables del procedimiento de contratación eran otros. También reconoció que conocía a alguna de esas personas contratadas porque dijo ya habían trabajado antes en la Diputación. Su paso por los juzgados pasará a la historia, una imagen más que se unirá a las muchas que Baltar ha regalado a los medios de comunicación. Y es que las hemerotecas están repletas de fotografías e historias muchas veces descabelladas, posados, noticias insólitas, caídas o declaraciones fuera de tono que lo han convertido sin duda en todo un icono para bien y para mal. En los medios de comunicación, pero también en las redes sociales, Baltar da mucho que hablar. Marina Chiavegato estará esta noche muy pendiente de todo lo que queráis opinar sobre el tema. Buenas noches, Marina. Hola, Uxía, hola a todos, pues pendientes de vuestros comentarios estaremos todos nosotros y hoy en esta primera parte del programa podéis opinar con la siguiente etiqueta, almohadilla Baltar vía V, eso es lo que tenéis que escribir en Twitter. Si queréis participar de nuestra tertulia también lo podéis hacer en Facebook y también mandando un email a viav@vtelevisión.es, así que las vías de comunicación ya están abiertas, estamos esperando vuestros comentarios y ya sabéis que nos comprometemos a publicarlos en directo durante esta primera parte de la tertulia. Bueno, pues chicas, muchísimas gracias Marina, muchísimas gracias Uxía. Bueno, o asunto que levou finalmente a Xosé Luis Baltar o xulgado é a contratación desas 104 persoas, coincidindo paradóxicamente, sempre insisto nesta peculiaridade, cun congreso provincial do Partido Popular, pero canta xente calculades, bueno, que entrou na Deputación de Ourense ou en aledaños dun xeito irregular, Nacho. Pois nós, é algo que ademais de chama a atención moitas veces que decimos, non? Que nos fixemos uns cálculos de aproximadamente 8.000 persoas. Por unha sinxela razón. Aquí nadie recorda agora que a Deputación de Ourense era a que se encargaba de xestionar, por exemplo, o hospital. En eso hai mostra de abondo cando algunha persoa responde a algún medio de comunicación dicindo que estaba contratada por Baltar. O que pasa que logo había que facer uns exames e que unha vez que había que facelos, pois evidentemente non superaba, non? Eso reconócese públicamente. Por lo tanto, hai moitas máis cousas. Hai unha entidade financiera que todos sabemos naquel momento que tamén a Deputación tiña moito que decir nela, e que, curiosamente, nós sempre decimos que hai moitos alcaldes que hoxe en día son alcaldes do Partido Popular ou moitos concelleiros que tamén son concelleiros do Partido Popular. Nós nas casualidades, como decían outro día, que era unha casualidade, decía o propio expresidente nas súas manifestacións, que era unha casualidade
que os que entraban na Deputación porque eran máis listos os do PP, chegou a decir Fraga, non? Eso foi un momento que Fraga decía porque era unha cuestión máis ben de que eran máis listos que os demais, non? Pero nós nas casualidades non creemos, non? E o que está claro é que entendemos que pode haber, pois, aproximadamente 8.000 persoas por unha sinxela razón. Todo eso que che comento, e a maiores por as multitudes de contratos que se foron facendo. Hai que entender que nesa Deputación se gasta máis do 50% do orzamento, non? En persoal. Contratación de persoal. Claro, asento que a pregunta que se fai moita xente estes días é que estamos falando nin máis nin menos que 8.000 persoas, un exército auténtico, e estamos falando dun momento no que Xosé Luís Baltar xa non é presidente da Deputación, un organismo que presidiu durante máis de 20 anos. Todos os que somos de Ourense sabemos que a sensación de que algo raro estaba pasando na Deputación de Ourense Bella. E a pregunta que se fai moita xente é, primeiro, como se pode facilitar a contratación de 8.000 persoas sin que salte ningún tipo de alarma, e segundo, por que agora? Non, creo que, vamos a ver, eu creo que alarmas todas. Hai que recordar que nos anos 90 xa se tuveron que volver a facer unhas oposicións porque houve unha denuncia de persoas e dos partidos políticos, neste caso o Partido Socialista, sempre o fixo, non? E, polo tanto, creo que as alarmas estaban todas en riba da mesa. Por que se consentiu? Habría que facerse unha boa pregunta, non? Que nos teríamos que facer, non todos, porque eu, dende logo, falo en nombre do meu grupo, o Partido Socialista sempre estuvo en riba destas denuncias públicas, e chegou un momento que foi no ano 2010, que ademais é unha incongruencia que está dicindo o Partido Popular, porque por unha banda dice que non se debe de judicializar a política, e por outra banda, cando tuvemos que facer, porque non quedou outro remedio, porque tiñamos os datos en riba da mesa, e chegou ese ano 2010, coincidindo con este Congreso, tuvemos que poñer en Fiscalía todos os datos que coñecíamos, non? E, por lo tanto, nese sentido, eu creo que non é que non se denunciara políticamente, nin que non houvese ese clamor na rúa. O que ocorre é que eu sempre digo o mesmo, e dentro do noso grupo sempre decimos, a particularidade desta Diputación, ao mellor é cando se emplea o término cacique. Nós decimos sempre, o cacique non é bo nin é malo, o cacique é cacique, e punto, non? Pero eu creo que a particularidade é esa, que canto máis menos desenrolada está unha provincia, pois ocorren este tipo de prácticas. Eso sempre foi históricamente o gran valor. Si, probablemente este por facer a influencia que ten a xestión de Baltar, o que tivo estes 20 anos de xestión de Baltar no desenvolvemento da propia provincia de Ourense. Por singularizar casos, para que a xente comprenda de que estamos falando, por exemplo, Hipólito, o famoso asunto dos porteiros, perdón, Leopoldo, o famoso asunto dos porteiros do edificio Simeón, que un pouco, saltou a luz dos medios de comunicación por chamativo. É certa a historia dos porteiros? Cantos porteiros e cantas portas ten este edificio, que para que non o coñeza é un edificio aledaño do edificio do Pazo Provincial, que nestes momentos é un centro cultural? Sí, é certa, a dos porteiros era certa. De feito, agora pois hai unha noticia onde se di que se reduciu a 16. O sea, cantos porteiros ten o Simeón? Hoxe falase de que hai 16, creo eu que se comentaba outro día. Ben, 16 xa son bastantes porteiros. Sí, porque chegou a haber cantos? 33 porteiros para 3 portas, pero bueno, había outras cousas moito máis exaxeradas tamén. No centro ecuestre de Xinzo había 17 operarios para 15 cabalos. O famoso episodio das sillas quentes, non? Onde había que levantar... Que exactamente isto das sillas quentes? Pois había tantos traballadores que as sillas estaban sempre ocupadas, é dicir, que ainda que marchasen uns cantos que fosen a tomar café ou a dar unha volta, había outros que sustituían e tiñan que estar, que acababan sentando ali, porque eran excesivos os que estaban ali. O sea, había máis traballadores que postos de traballo, digamos, moitos máis traballadores que postos de traballo, e iso era coñecido xa tamén en todo o mundo. Falaba Nacho desta autocalificación de cacique que el defendeu durante moito tempo. Ti que pensas de que presumía, Baltar presumía, incluso chegou a presumir de ser un cacique bo, como el decía? Eu penso que xa o dixen no pleno cando saliu a ocasión, non? Que falar de cacique é o mesmo que falar de círculo cadrado, non? É dicir, cacique bo e círculo cadrado repélense porque lingüísticamente son dúas cousas que son antagónicas, non? Por lo tanto, non hai caciques bos, o cacique se fai algo, sáltase xa unhas normas, e dentro do que é o enchufismo e o nepotismo, evidentemente ten que se saltar algunhas normas para poder facer e conseguir eses postos de traballo que consigue, ou mesmamente
facerse tan extraordinario como se fixo esta Diputación, onde unha cousa que debería ser da época feudal, pois acaba pasando que hai unha sucesión dun organismo que teóricamente estamos dentro do século XXI, nos vai por diante que desde o Bloque Nacionalista Galego non somos partidarios de manter as diputacións porque creemos que son organismos xa pasados e que pertenceron a outras épocas, pero se están aí habrá que respetalas, non? Sin embargo, pois esa sucesión tipo feudal pois deuse na nosa Diputación, na Diputación de Ourense, e por eso somos tamén coñecidos por ese primeiro acto importante de nepotismo, non? Ese acto foi un exemplo dos moitos outros que se foron dando e que se están dando, que se teñen dado, pois dentro do conglomerado de persoas que forman parte da Diputación. É dicir, nós pedimos que si José Luis Baltar está agora pois imputado, non? Pedimos que a xente que estaba ao lado del e que formaba parte dese núcleo, pois a marxe xa da cuestión administrativa, que non imos entrar nela, hai unha cuestión política que por hixiene democrática deberían pois plantexarse esas persoas que formaron parte do núcleo duro que pintan aí, non? Que pintan aí? Pero, Miguel, está máis solo que antes, Baltar, en que situación está nestes momentos? Recuperábamos antes esa grabación de unha entrevista telefónica cortita que tú conseguías hacerle el día anterior a su declaración, en la que notábamos a un Baltar más nervioso de lo habitual, porque es cierto que era un hombre muy acostumbrado a driblar a los medios de comunicación, incluso con cierta capacidad para arrancar sonrisas. ¿Cómo está Baltar en estos momentos? ¿Está más nervioso de lo habitual y está más solo de lo habitual? Está más nervioso y más solo si lo comparamos con la comida homenaje que tuvo con 3.000 personas, pues en la puerta del juzgado le esperaban una treintena. De todas maneras me parece muy significativo que vayan 30 dirigentes del PP, muchos de ellos alcaldes, diputados provinciales, estaba prácticamente todo el grupo provincial. O sea que solo del todo no está, todavía tiene los apoyos de los más fieles. Allí se veían alcaldes pues, que siempre han apoyado y que llevan 20 años a lo mejor con él. De todas maneras, más nervioso sí que parece que está, o sea que está acusando un poco la presión que está conllevando todo este proceso judicial. Sí, claro, bueno, él nunca se vio en unas circunstancias como las que está viviendo ahora, lo comentábamos ahora, que nunca se había denunciado, que es algo muy llamativo. Y creo que ahí, yo no sé, pero lo normal, lo que se dice siempre es que cuando hay un delito y alguien tiene conocimiento de la comisión de ese delito, se tiene que denunciar. Yo no sé por qué la oposición no lo hizo nunca. Pachi Vázquez fue portavoz y cohabitaban muy bien, no sé por qué no llegaron nunca a denunciarlo, pero yo creo que si había un delito y parecía tan obvio como estamos comentando, que se conocía, que todo el mundo en Ourense hablaba de ello, pues yo creo que se pues tendría que haber denunciado. Pues es una pregunta, Nacho, que traslado. É unha pregunta, xa o dixen antes, fácil de respostar. Unha das cuestións, hai que recordalo, porque o Partido Socialista denuncia, na súa denuncia propia, xa vai explicitado por qué, é porque nós non tiñamos a documentación. Precisamente non tiñades probas, digamos, ou supostas probas de lo que estaba pasando. Precisamente o que non fluye na Deputación de Ourense é información. E cando menos, sobre todo, cando falamos da política de persoal. Noutros aspectos sí que nos respostan rapidamente, pero na política de persoal sempre é moi difícil que che pasen listados, que darlle unha tecla e saber perfectamente cantas persoas se contratan. En estes 104 contratos en concreto tamén tivemos que esperar moito tempo. Por lo tanto, é moi difícil, eu sempre o digo, este non é un traballo que fixera un portavoz ou outro ou un grupo concreto, é o traballo de moitísima xente do Partido Socialista en moitos concellos, porque aquí estamos falando dunha rede que afectaba, como dixemos antes, a todos os concellos, donde se deixaba que traballadores da propia Diputación traballaran nos concellos do Partido Popular, evidentemente, e, por lo tanto, esa foi unha labor que fomos facendo ao longo do tempo. Nós non éramos coñecedores dun delito en sí mesmo, nós fomos coñecedores naquel momento, tiñamos datos en riba da mesa que nos facían ver claramente que existía un delito. En ese momento, cando yo presentamos a Fiscalía, é verdade que anteriormente
Eu recordo, non estou votando, estamos falando do ano 80 e tantos, naquel momento xa algún portavoz noso xa había posto en riba da mesa, e incluso nese tema das oposicións do ano 90 e pico, tamén habíamos feito algo. E nas que entrou precisamente o fillo de Cacharro, creo que foron esas. Polo tanto, eu creo que o Partido Socialista fixo ben o seu traballo. Eu, dende logo, Pachi Vázquez foi unha persoa que loitou moitísimo contra Baltar, o sea, non se pode decir que non, non? O que ocorre é que as cuestións judiciais sempre son complexas, hai que presentar a documentación, e máis, teríamos que facer, que é algo que sempre me preguntan a min moitas veces, non? Que por que se tardou tanto tempo, porque é outra das cousas que nos botan en cara, non? É que vostedes parece que agora que el se vai, non, oiga, nós o que fixémolo no ano 2010, cando Baltar era presidente. Estamos falando de Baltar Pai, non? E nese momento fixémolo a cara, e ademais, sin ningún tipo de medo, e ademais entendendo que era a nosa obriga, e que ademais tiñamos o que facer, e naquel momento, dicíndolle as cousas a él clariñas a cara, e naquel momento, ademais, el respostounos que non había ningún problema, e que a documentación que estábamos a disposición. Eu insisto que, ademais, o curioso, o paradóxico deste caso, que de verdade que non me canso de repetirlo, porque me chama moitísimo a atención, é que estamos falando que, ao final, Baltar pode caer ou pode ter un problema ca xustiza precisamente nun congreso do seu propio partido, que non deixa de ter certa gracia, non? Que o filaría para gañar o candidato do aparato, digamos, non? Nun congreso do propio partido e nun congreso donde non nos olvidemos que quen utiliza estas 104 contratacións para chegar a cadar ser presidente do Partido Popular e despois realmente a chegar a tocar o poder real, que é realmente ser presidente da Diputación, é seu fillo. En eso está claro que hai algunha vinculación directa, cando menos, non? Por lo tanto, nós sempre lle decimos que non decimos que o novo presidente cometera ningún delito. O que pasa que sí que entendemos que ten que dar mostras, ou polo menos, de alguna forma, dar explicacións do que estaba acontecendo, porque unha vez que el é o presidente, dende logo, ten que ser coñecedor de que algo ocurre, non? Bueno, interésame moito detalles que seguramente en Ourense dades por suposto, porque estades ali no día a día, pero que mellor hai xente de fora de Ourense que non é tan consciente, por exemplo, de apostas e de inversións extravagantes que teñen que ver ca Deputación de Ourense. Creo que ti falabas antes, Leopoldo, dun hipódromo en Xinzo de Limia. Contame como foi esta inversión, que foi o que fixa a Deputación ali en Xinzo? Bueno, eu os detalles da inversión non os coñezo. En que consistía o hipódromo? Porque eu teño a sensación de que hai moita xente de fora de Ourense que non saben de que estamos falando, un sitio no que se facían apostas de cabalos, creo que era. Sí, facíanse apostas, facíanse carreiras, e había un coidado de cabalos, non? E, bueno, o que era chamativo precisamente era eso, que había traballadores, máis traballadores que cabalos había que coidar. Pero, bueno, eso... Con respecto ao que se falaba antes de por que non se fixo antes, eu penso que si se fixo, o que pasa que antes había unha potencia por parte de José Luis Baltar, porque non podemos esquecer que José Luis Baltar manexou durante estes 20 e pico anos alrededor de 2.000 millóns de euros, 2.000 millóns de euros que ao final deixan a provincia de Ourense nunha situación de bastante subdesenvolvemento, no ranking como primaria de subdesenvolvemento, pero si deixa un entramado caciquillo, un entramado clientelar tremendo, como dicía antes Nacho, que non é só a Diputación é o exemplo máis palmario porque se ve, pero despois están os concellos, están as mancomunidades, onde goberna o Partido Popular, que aí está un entramado moi complicado de entrar. Cal é o ambiente na Deputación? Pois nestes momentos complicado. Está claro que... Pero vos tivestes algún problema para facer o vosso labor de control do goberno, quer dicir, algún tipo de amenaza, algún tipo de control incómodo, como é o vosso traballo como fiscalizadores, digamos, do labor do goberno? Bueno, eu falo do meu, non? Evidentemente, do meu grupo. Amenazas, non directamente, non podo decir eso, porque non é así, pero algunha cousiña velada sempre che chega, non? Pero, bueno, eso é lóxico, estamos nun momento tenso para eles, eu creo que é complicado manexar toda esta situación, sobre todo cando tiñan esta
digamos, esta impunidade encima da mesa, non? Porque é verdade que había un pouco desto, non? Na provincia. Por lo tanto, eu creo que agora a situación é un pouco complicada, hai tensión, a min teñenme recriminado acabar plenos, Miguel é consciente de algún no que nós fixemos unha cuestión que creo que tamén é a vía política, que é intentar que nun pleno que o Partido Socialista pediu como extraordinario para desmontar de alguna forma políticamente estes 22 anos de contratacións do Partido Popular e que deran explicacións, pois nós ao final do pleno o que fixemos é pedirlle ao secretario da propia Deputación que facendo caso a varios artículos de algunha lei, do ROF e de algunha máis, que dixera claramente si os deputados do Partido Popular tiñan o deber de absterse, como nós creíamos que era así. O propio secretario naquele momento informa verbalmente que teñen o deber e que queda nas súas mans o poder facelo, non? En aquel momento, pois, a foto fixa é un pouco de nerviosismo pola súa parte, aínda que votaron a favor, agora temos recurrido, e claro, evidentemente, nós temos detectado, e así presentamos no noso recurso de reposición dese pleno, que hai 14 dos 15 deputados do PP que teñen algún tipo de relación de familiaridade ou de afinidade de calquer tipo, ben sexa de amizade ou ben sexa de tipo político. E esa é unha foto fixa, non? De decir, temos 70 persoas dentro dos nomes que barallamos que teñen afinidade cos propios deputados. Aí estamos falando de que hai deputados do Partido Popular, para que a xente nos entenda, cando se fala tanto das adicacións e demais, que son funcionarios da propia casa. Entón, claro, é moi fácil facer unha labor política dentro do seu grupo, non? Por certo, tamén hai que dicilo, lamento profundamente que eles non estén aquí, non? Porque tamén hai que dicilo, claro... Nós tamén lamentámoslo profundamente, que despois non se poden queixar de que as portas non estaban abertas porque nós queríamos que estiveran aquí eles. Hai que dicilo claro, porque é verdade que moitas veces que nos recriminan, sobre todo cando ali nos plenos teñen unha maioría holgada e intentan, bueno, pois eso, pasar ao rodillo, que é lóxico, non, políticamente, pero creo que aquí tiñen que dar explicacións. É moi fácil que veñan aquí e que moitas veces que eu falo do noso caso, que nos recriminan, que somos, que ensuciamos a imaxe da provincia, non, a imaxe da provincia quen a ensucia é o Partido Popular, e sobre todo vendo cousas como as que pasaron outro día, non? E despois, quen lle ten que pedir perdón, ademais facendo mención ao que decía ahora o novo presidente, que non pediremos perdón, esas son formas, non, de intentar. Nós non temos que pedir perdón por denunciar políticamente. Eu creo que os que teñen que pedir perdón a todos os cidadáns da provincia de Ourense son eles por non haber dado igual trato en oportunidades a todos os ciudadanos. Sí, Miguel, sí, por favor. Porque una de las respuestas bueno, la única rueda de prensa que convocó el PP para tratar sobre este tema, lo digo por la relación que tiene la oposición con el gobierno, fue para decir los supuestos enchufes que también tendría el PSOE en sus ayuntamientos incluso. Para tratar de desactivar las denuncias que estaba realizando la oposición. Sí, el tú más que estamos últimamente. Bueno, hablábamos de la provincia de Ourense, tan particular. Ahora os voy a preguntar hasta qué punto está contaminada la provincia de Ourense, porque al final, si damos por cierto esa cifra de las 8.000 personas que de una forma directa o indirecta han sido colocadas por Baltar, pues el problema que tenéis es que os encontráis con un batallón de personas que son hostiles a que se denuncie esta situación, porque de una forma directa se están beneficiando de esa extraña política. Hace unos días visitábamos Nogueira de Ramuín, un sitio muy particular en la geografía vital de Xosé Luis Baltar. Allí fue alcalde, fue el primer alcalde de la democracia, de hecho, y allí inició una meteórica carrera política que le ha llevado finalmente hasta el juzgado. Entramos en Nogueira de Ramuín y en el camino que nos lleva hasta su capital, Luintra, percibimos ya la huella indiscutible de José Luis Baltar. Un paseo por el pueblo, una conversación con los vecinos y queda claro, este es su feudo. Conocémoslo de toda la vida, es que boa persona. Una persona muy ejemplar que ayudó mucho a muchas familias. Aquí queremoslo moito todo o mundo. Antes de dar el salto a la Diputación de Ourense, Baltar fue alcalde aquí durante casi 20 años, ganando todas las elecciones por mayoría absoluta. Ser gandañado, fixo moitas cousas. Meternos a auga, de traída. Gracias a él hoy en día el concello es lo que es.
Están satisfechos con las obras públicas y también con su política de contratación. Le ha dado muchos puestos de trabajo a la gente y mucha gente aquí pues lo estaba pasando mal. Algunos colocó por ahí. Sí, eso é verdade, que enchufou mucha gente, sí. Enchufar personas enchufou. Pídele tamén, por favor, que se me enchufaba. O meu fillo estudiou informática. Depois me colocaba e prometeume que sí. Le ha hecho muchos favores a mucha gente. Favores que administraba también desde su puesto como director de este colegio de Luintra. No quieren reconocerlo ante la Cámara, pero los que le conocen de aquella etapa aseguran que la cola para visitar el despacho del director cubría todo el patio. La sombra de José Luis Baltar aquí en Nogueira de Ramuín es alargada. Casi 20 años después de que abandonara la alcaldía, su presencia es palpable en cada esquina y lo demuestran ejemplos como el de este parque empresarial. La Asociación de Empresarios de la zona quieren bautizarlo con su nombre, con el de José Luis Baltar, como un homenaje a su persona y a su labor. Min cando din que José Luis Baltar aquí tiña moito poder e facía o que quería, me fai moita gracia, non hai moito mito en todo isto. O sea, non sabemos que non vai a salir condenado, seguro. Los vecinos también quitan hierro a su imputación. Todos teñen algo detrás do rabo. Yo pienso que se lo hacen todos. Él aquí fue muy bueno para la gente. Y no es que solo metiera a la gente de él. Él es de aquí. Entonces tira más por el pueblo que otros. Es normal, deberían ser todos así. Fidelidad y admiración es lo que se respira en Nogueira de Ramuín por una gestión, la de José Luis Baltar, que ahora le enfrenta a la justicia. Bueno, Leopoldo, unha das cousas máis chamativas é a normalidade que a xente acaba asumindo que enchufa xente, porque a xente o di abertamente. Como se combate esta sensación que ten moita xente de que isto é o que ten que ser? Baltar acuñou unha forma de facer política que se chama baltarismo. O baltarismo é unha forma que ten algo perverso dentro da política, que é máis potente canto máis necesidade hai entre a xente e canto máis se necesita, pois máis se estende. Eso foi o que o baltarismo fomentou durante todo este tempo. Entonces, chegou a ser xa tan normal que calquera que quería colocar ao fillo ou a filla que tiña un contacto, pois dicía, bueno, pois vou ver si... Hai unha frase moi típica do galego, non, que di vou verse molesto a fulanito, non, que está na Diputación e que me meta por ali e tal, pero eso é simplemente porque Baltar, bueno, o baltarismo vive deso, non? Vive de situacións de necesidade, créanse situacións de necesidade e algo terán que ver cando, como dixen antes, despois de manexar 2.000 millóns de euros, a provincia de Ourense está como está. Hay una frase también que se atribuye siempre a José Luis Baltar, que es la frase con la que terminaba cualquier tipo de gestión, que es el famoso feito, que es una palabra que también representa muy bien lo que significa Baltar. Miguel, ¿tú qué sensación tienes de cuál va a ser la herencia profunda del baltarismo para la provincia de Ourense? Pues es complicado de valorar hasta que se concluya el proceso judicial abierto, porque, bueno, evidentemente su hijo tiene ahora el poder, pero cómo lo va a conservar después de si su padre es finalmente condenado, pues es complicado, porque, lo decía antes Nacho, se benefició. Si esos contratos se hicieron irregularmente, él se habría beneficiado para ese congreso. Claro. Te preguntaba antes, Leopoldo, bueno, como está o ambiente na Diputación. No caso dos funcionarios que están traballando ali, supoño que vos ven como un enemigo, de algún xeito, Nacho. Non deberían. Eu creo que non deberían. Eu creo que neste caso debería ser todo o contrario. E digo isto por unha sinxela razón. Outro día no proceso judicial aberto foron señalados con... Por lo tanto... É que hai unha certa contradicción, o sea, nestes momentos o que parece que os funcionarios tampouco están o 100% con Baltar, dá sensación, non? Por algunhas... Ou Baltar está responsabilizando os funcionarios, eu creo, eso chamounos moita atención. Eu dixeno nunha rolda de prensa e chamounos a atención por unha cuestión. Se algo tiña Baltar vai, dende logo era valentía, non? A hora de afrontar os problemas. Nese sentido, eu creo que ademais, respetando completamente que pode ser a súa argumentación para defenderse no xulgado, pero creo que eso nunca foi a súa táctica, non? Pero por eso digo que eles deberían vernos ahora os funcionarios non como enemigos, sino en todo o contrario. Creo que teñen que ver os grupos da oposición como
aqueles que denunciaron unha situación e que siguen denunciando políticamente e teñen que cumplir a legalidade. Eu creo que no informe que che decía anteriormente, creo que aí xa deben ter un acto de valentía. Eu sei que é complicado a veces decir as cousas abertamente e non haber feito ningún reparo nestes 22 anos e demais, non? Pero eu creo que cando son señalados como os principales culpables desta situación, porque estamos falando, nos outro día decíamos que probablemente a un dos que se señale ao jefe de persoal, non? Que ademais, casualmente, é fillo dun alcalde que estaba apoiando a Baltar outro día. Apoiando a Baltar, non? E, por lo tanto, eu creo que eles deben vernos como persoas que estamos intentando facer unha cousa que é tan sinxela, porque moitas veces nos dice que non tedes proposta, non? A única proposta válida, creo, nestes momentos na Diputación de Ourense é normalizar a vida política, que xa bastante complicado sería, non? Por lo tanto, nese sentido... Están llevando mal la atención que está generando este asunto. A mí me decía, no voy a decir cuál, pero un alto funcionario de la Diputación me decía que claro, que se sienten señalados, que como si todos fueran enchufados, y me decía... muchos no se habrán ganado el puesto, pero por lo menos lo defienden. Pero ¿qué porcentaje no estaría enchufado? Nos sempre Leopoldo levanta as cejas diciendo... Sempre decimos unha cousa que lle fixo moita gracia. Dixémoslle unha vez que, bueno, nese pleno, nós dende o Partido Socialista dixemos que habíamos detectado 15 persoas que non tiñan ninguna vinculación co Partido Popular. E que a realidade é esa. Incluso hai días que nos despertamos e descubrimos que unha persona ten unha relación que nós a mellor non temos detectada. Por eso falo antes de que é moi complicado. De todas formas, en toda esta larga historia de Baltar en la Diputación, también hay episodios que tienen que ver, por ejemplo, con el fichaje de gente del Partido Socialista. ¿Por qué se producen estos? ¿Qué ofrece? Se ha producido, creo que hay 2 o 3 casos de los que yo tenga constancia. ¿Cómo se procesa eso, Nacho? Porque significa que el poder que tenía este señor le llevaba a hacer este tipo de cosas, a fichar a gente que se supone que estaba ahí para vigilarlo. A la puerta del juzgado estaban 2 tránsfugas. 2 tránsfugas que habían estado en el Partido Socialista y ahora están... La alcaldesa de Porqueira y el exdiputado provincial Eladio Fernández. Claro, es que esto es muy llamativo, muy llamativo. ¿Cómo lo explicamos esto? Levase mal, evidentemente, non? E sobre todo para as persoas que creemos e que defendemos o Partido Socialista, neste caso, por enriba de todo. Pero son 2 casos diferentes. Un, como apuntabas, pode ser por, evidentemente, no caso da alcaldesa, está moi claro, outro día salían informacións de certas obras que se fixeron e que estaban vulnerando incluso os dereitos de algún cidadano e demais, non? Pero, bueno, estáse invertindo ali, creo que se invertiron 500.000 euros nun pabellón ou nunha piscina, recordo algo así, non? Nun concello de menos de 1000 habitantes, non sei ahora exactamente. Ese é un caso. O caso da outra persoa, do meu excompañeiro, por chamarlle de algún... Eladio Fernández, chegou a ser secretario provincial do PSDG, non? Eu creo que aí foi o aproveitamento de vamos a dicilo así, de certas debilidades humanas, non? Eu creo que nese caso foi eso, porque realmente, aínda que despois se descubriu, nós así o tiñamos detectado, que algunha persoa vinculada a Eladio pois tamén entrou a traballar na Deputación, pero bueno, creo que nese momento foi máis por unha cuestión, xa digo, de debilidade personal, que ademais nos doeu moito por moitas cuestións, porque coñecíamos as interioridades do caso e nos doeu, pero bueno. Hablaba Miguel, sí. También hay ese tipo de trasvases. Al alcalde de Raíz de Vega, por ejemplo, en las últimas elecciones. Leopoldo, como se explica isto? Porque claro, a xente, bueno, hai que dar o relato completo desto, o poder, como decía, de Baltar chegaba a esta capacidade, non? De fichar a xente que estaba noutros partidos políticos que formaban parte da oposición a Baltar. Como explicamos? Claro, é que somos humanos, non? Acaba de dicir Nacho, non? Cada un, pois, é ele as súas circunstancias, evidentemente, a saber que contraprestacións ou que outras cousas aportaba Baltar, bueno, tiña un poder que ademais se vanagloriaba, vamos, facía con... Dese tipo de fichajes, non? Desas capacidades, digamos. De fichaxes e de tocar o que fixera falta ou de utilizar incluso, pois,
sabemos todos o episodio do diñeiro, non? Cando se acaba, bueno, isto... Conta o episodio do diñeiro, como é, porque, insisto, a xente... Eso foi unha denuncia feita xa polo BNG no seu momento, que parece ser que un alcalde reprochou que non lle dera algo que lle pediu para ali, para o seu povo, el sacou o diñeiro e dixe, toma... Foi o maletero do coche, creo que sacou directamente os cartos, non? Bueno, pois eso, facía máis con... Bueno, creo que decías tú, Miguel, los funcionarios están acusando, bueno, de ser objeto de atención mediática, porque es cierto que este asunto de Baltar no solamente está siendo tratado por los medios de comunicación del país, de Galicia, sino también de fuera. Nuestra compañera Marta Clavero, programa Vaya V, estuvo hace unos días visitando la Diputación de Ourense, abordando a la gente que entraban por la puerta del Pazo Provincial. Se encontró todo esto. Ourense, aquí está, vamos a la B. B, Baba, Blanco, Carnero... Bueno, pues no hay muchos. Baltar, Pumar, JL. Menuda marcha. Dígame. Hola, buenos días. ¿Sí? Quería hablar con don José Luis Baltar. Pero no le está en casa. ¿Quién le llama, por favor? Soy Marta Clavero, de V Televisión. Quería hablar con él para preguntarle por el tema de su caso. Pues no está en casa en este momento, ¿eh? ¿Con quién hablo? Habla con la señora. Ah, hola, perdone. Alicia, ¿se llama usted? Sí. Hola, ¿qué tal, Alicia? Saludos. ¿Cómo está usted, por cierto, de todo este tema? Yo de eso no hablo, yo estoy bien, bueno, voy a estar bien, no tengo por qué estar mal. Claro. Tranquila. Venga, muchas gracias. Hasta luego, hasta luego. 15 Baltares tenemos. Bueno, no son muchos, pero bueno, seguro que primos, nietos y demás familia encontramos por ahí en esta ciudad. Usted no será familiar de Baltar, ¿no? No, de Baltar. Estamos buscando a familiares de Baltar. Nada, nada. ¿Tiene algún familiar trabajando en la Diputación? A nadie. ¿No serán familiares de Baltar o conocerán algún familiar? Lo conocemos, lo tratamos poco, pero nada más. ¿Qué tal es José Luis Baltar? A mí me gusta. Buena persona, se ve. ¿A ustedes algún familiar no han enchufado en la Diputación? No, por desgracia. Cuando vamos a algún funeral, a veces estamos 5 o 6, él y yo. Están bien. ¿Se va a todos los funerales? Sí. Es una persona muy humana. Soy de Madrid, no tengo familia aquí en la Diputación, no. ¿Pero conoce el asunto? Uno nos hemos curado las oposiciones, pues debe ser para todo el mundo igual. Me parece que aquí sobra gente a punta de pala. ¿Trabaja aquí? Sí. No estará en la lista usted, ¿no? ¿En qué lista? En la lista que tiene el juzgado por el tema del expresidente de la Diputación. No estoy en esa lista. ¿En qué trabaja? Yo soy funcionario de Vías y Obras. ¿Y es del Partido Popular? ¿Es familiar de Baltar o...? No, soy del Partido Popular desde hace más de 25 años, sí. ¿Y cómo consiguió este trabajo? Porque hice una carrera, hice una oposición y entré hace 24 años. ¿Trabaja mucha gente aquí? Pues sí, trabajo. ¿Demasiada, quizás? No lo sé, eso sí que cada uno tiene que responder de lo suyo. ¿Es usted familiar de Baltar? ¿Trabaja aquí? El de lo que le acusan, ¿usted qué opina? Yo ahí no puedo opinar porque no sé, pero creo que todo es mentira. É un amigo. ¿Es un amigo? Por lo menos físicamente vese ben. Vosotras no tendréis nada que ver con José Luis Baltar, no seréis familiares. No, de hecho yo acabo de llegar de Madrid. Buena persona, buena gente. ¿Por qué dice que es buena gente? Porque siempre se portó bien con el pueblo. Eu tamén, se hubiera no puesto dilo, faría o mismo. ¿Es usted familiar de Baltar o no? No, yo no tengo nada que ver con Baltar. ¿Sabes quién es José Luis Baltar? Sí, joder. ¿Quién es? El José Luis Baltar. ¿No es el que estaba en el partido político del PP? ¿Qué tal, Nacho? ¿Cómo estás? Soy Marta, encantada. ¿Cuántas personas trabajan aquí? ¿Cuántas son del Partido Popular? ¿Cómo se hacen esas contrataciones? Hay como 870 e tantas personas, non? Non todas neste edificio, aquí hai granxas de cabalos, hai granxas de... Bueno, hai cousas moi chamativas, non? Temos 25 porteiros, por exemplo, para 2 portas, non? Por poñerlle un exemplo, non? Aquí hai familias enteiras, hai algún alcalde que de 4 fillos que ten, ao mellor os 4 están empregados nesta Diputación. Hai 52 personas que cobran máis de 50.000 euros ao ano. E hai outras 172 personas, creo recordar, que cobran máis de 40.000. Aquí hai chóferes que cobran 40.000 euros. Ao mellor estamos nun pleno e temos 3 ordenanzas para que nos poñan as aulas. Home, a min non me fai falta eso, entende? Boas tardes, que tal? Leopoldo Rodríguez Puga, verdade? Cales son esas prácticas? El mesmo día o recoñeceu no pleno
a quen vou colocar primeiro, máis que aos que están ao meu lado. Eso dixo un día no pleno, estando xa agora nesta legislatura antes de que marchara. Ti crees que o caciquismo que denunciades é monopolio do Partido Popular ou tamén se ve a sí mesmo? Quen realmente sabe, quen realmente son os mestres desto é o Partido Popular. A provincia de Ourense si o sabemos, non? Para ser tan cacique como o PP hai que estudiar moitísimo. O propio portavoz do Partido Popular di que moitas veces hai que tragar algún sapo, pero eso ten o dito, está nas actas, non o invento eu. Entón, claro, tragan sapos. Por qué? Pois porque, por outro lado, tragan outras cousas, non? Hai moitísima máis xente que debería de cambiar o chip e pensar que si empezamos a estar nun sitio democrático, que as cousas se fan de outra forma e que non sexamos modelo no Estado español de caciquismo e de risa e de mofa, que en moitos casos somos na provincia de Ourense por este tipo de políticos que temos. Bueno, Leopoldo, facíaste unha reflexión moi interesante que, ao final, que tipo de imaxe estás portando a provincia de Ourense como consecuencia da presencia de Baltar? Pois está claro, a imaxe do cacique, non? Do nepotismo, da rede clientelar, da antidemocracia, en definitiva, porque desde o momento en que se fala de enchufe, xa dixen antes, sáltase a legalidade, está claro. E se se salta a legalidade, eso que non debe de valorar deben ser os xuíces, se é que en verdade se salta, pero políticamente, o que decía antes aquí o compañeiro, se se quere preservar a imaxe da institución, hai que empezar por facer un acto de contrición, agora que se vai o Papa, e dicir, bueno, se estou aquí e estiven axudando e fomentando, votando ou mirando para outro lado cando se facían este tipo de actuacións, o honesto será pois presentar unha dimisión, que foi o que lle pedimos nós, aínda non hai moito tempo nun pleno, aqueles diputados que formaron parte do núcleo de Baltar. E, de feito, un dos diputados que tiña ali, ao final, que tomou a palabra, acabou recoñecendo que nós, durante o pleno, estábamos defendendo, era que había un saco. Había un saco, porque el dixo, eu non quero que se me meta no mesmo saco onde metedes aos outros. Eso está aí. O saco existía. É dicir, que el sabía que existía o saco. E incluso, el non estaba de acordo con pertencer a ese saco, e dixo no pleno, tomou a palabra, por unha vez que toman a palabra, porque tamén son un afato de caladiños, porque claro, como non van ser caladiños? Xa o dixen antes, son caladiños porque algunhas contraprestacións, moitas contraprestacións, sacan a cambio. Pero contraprestación en forma de que? En forma de o que falamos, de enchufismos, de postos de traballo para familiares e demais. De beneficios, decir, eso, sobres, claro. Ahora que están tan de moda. Non vou falar de sobres, pero bueno, si collemos o historial de cada un, aí está, non? A cantidade de familiares, noras, parentes... Bueno, hai aquí unha lista que estaba nas mans de Nacho nese vídeo, que non sei hasta que punto, bueno, unha lista moi longa, non sei canta xente hai aquí, de cargos electos do Partido Popular ou familiares que traballaron nos últimos meses na Deputación de Ourense, unha lista que está circulando por internet, na que aparece efectivamente xente de toda a provincia. O baltarismo en estado puro, ese é o baltarismo en estado puro. De todos os casos, Nacho, cal sería o máis chamativo, máis simbólico de todos estes expedientes que hai aquí? Creo que falabas de que hai casos que ten colocada a media familia. Algún que te chamara especialmente a atención? Ui, xa decíamos anteriormente, non? Xa decía aí. Nós temos detectado familias enteiras, o sea, hai algún alcalde que de 4 fillos, decía aí, de 4 fillos ten os 4 ali, non? O portavoz do Partido Popular, eu comprendo que é difícil vir aquí defender certas cuestións, non? Tamén ten 2 persoas da súa familia directamente, 2 fillos que tamén traballan ali, non? O propio portavoz. Os deputados provinciales, como decía anteriormente, hai deputados provinciales que son funcionarios da propia casa, o sea, é que é moi complexo, é unha cuestión que eu creo que de verdad, cando se fala de o papel das deputacións, que eu teño o meu pensamento persoal, non? De que, dende logo, teñen que mellorar moitísimo se tiveran que seguir existindo. Se hai un exemplo claro do que non debe ser unha administración pública, é a Deputación de Ourense. E iso digo sin demagoxia. Eu, outro día mesmo no debate, o Grupo Socialista, nós decíamoslle claramente, non hai lei da función pública que ampare unha cuestión, que é que todas aquelas persoas sexan vinculadas ao Partido Popular. Con eso que queríamos decir, que ninguén de nós, porque tamén non hai que facer demagoxia, non ten porque ningunha persoa familiar ou demais, ou algunha persoa que coñece,
ten que ter o mismo procedimento de acceso á función pública que calquera das demais A persoas, mesma oportunidade, polo menos. senón sería unha injusticia. Pero ali o curioso é que a singularidade é que todos, ou casi todos, non podo dicir todos, pero todos teñen vinculacións co Partido Popular. Entón, decir unha moi concreta é difícil, é difícil. Bueno, a verdad que hai moitos puntos de vista que se podían abordar esta noite, incluído, por exemplo, o papel que está xogando o Partido Popular, a executiva do Partido Popular, dende Santiago, consentindo de algún xeito que estas cosas acontezan. Preguntábamoslle outro día a Alberto Núñez Feijóo, despois do Consello da Xunta, si compartía esa decisión de cargos públicos de respaldar a Xosé Luis Baltar. Sería un dos puntos de vista, hasta que punto o baltarismo medrou porque o deixaron medrar, pero queda pouco tempo. Así que, Miguel, prefería falar de futuro. Estamos falando do fin do baltarismo ou está por ver? Está por ver. Ten un congreso agora en marzo o fillo e o único candidato. Quero dicir, ata ese pero punto o fillo consciente... é igual que o pai máis sofisticado ou non? A ver, o fillo hai que ter en conta que leva un ano e que neste ano ten feito moitas cousas, algunhas boas, outras malas. El contratou asesores, ben é certo que antes non había ningún, só había un, que era o chofer de Baltar, pero son asesores que cando el se vaya, se vai da Deputación, pois eles cesarán con el. Entonces, pois é complicado pensar no futuro en que quedará o baltarismo, pero bueno, de momento... Como xeito de facer política, quero dicir... De momento ata 2015 seguro, porque... Pero empeza a haber unha reflexión na provincia, na cidadanía. Porque comentábamolo antes de empezar, esa enquisa que publicou un sondaxe esta fin de semana, na que efectivamente o Partido Popular acusa dunha forma moi notable todo o desgaste que ten que ver cos casos de corrupción, etcétera, etcétera, menos na provincia de Ourense. Quero dicir, esa reflexión, o mellor, a cidadanía empeza a comprender que hai que funcionar de outra forma. Non, vendo esa encuesta, non parece que non parece que vaya por ese camino, non lo sé. Es que es moi complicado por lo que comentaban. Tiene una red mucho más poderosa también para las campañas. No me refiero a una red clientelar que solo busque empleos en la Diputación. Es una red mucho más potente que la del PSOE y el Bloc, que probablemente incluso juntos. No sé cómo lo veis vosotros. Final del baltarismo, esa encuesta de sondaje fue una bofetada para el trabajo que estáis haciendo. ¿Creéis que la provincia de Ourense tiene solución? No, vamos a ver. Eu sempre digo que final non é cando unha institución se hereda de pai a fillo, non? E, polo tanto, é difícil que se acabe, porque nós decimos sempre o mesmo. Apuntaba Miguel, neste ano e medio, que, bueno, leva un ano, pero cando falamos do novo presidente, decimos que mudaron as formas, nós sempre decimos que cambiou, e decímolo ademais con respeto, pero un pouco con ironía, que cambiou a boina por o iPad, non? Porque a verdade é que pasou de dar varias roldas de prensa ao día nestes días para estar agochado, non? Pero, independientemente deso, poden mudar as formas, pero a realidade que apunta Miguel, o dos asesores, non é unha cuestión que non ocurrira, eu discrepo nese sentido. Que ocurría? Que os envolvían de outra maneira e ao final, ainda encima, acababan sendo funcionarios. Claro, persoal fixo da Diputación, ou moitas veces nos dicen ali, no, é que somos a Diputación que menos cargos públicos teñen a dedicación. Claro, é que xa son funcionarios en casos moi concretos, non? Pero, como digo, eu creo que a frivolidade con que afronta este novo presidente a forma de dirixir a casa con todo o que ten en riba, creo que é sangrante. E digo desde o coñecemento máis absoluto, porque, por poñer un exemplo, dentro destes asesores que ten, un dos que acaba de nombrar é portavoz no meu concello, non? E claro, das a singularidade nesta provincia nosa que o que ten que fiscalizar a nosa labor, a miña en concreto, como xefe de persoal do meu concello, o que vou a ter que fiscalizar eu o seu traballo na Diputación, que non sei cal vai a ser, porque se estamos falando dun asesor cultural, cando ten a súa exmuller no Teatro Principal, falo deste presidente, non? Ten un outro traballador no Centro Cultural, no dos 27 porteiros, creo que eran no 2010. E cando estamos falando de todo isto, e algunha persona que acaba, pois, de
de facer unha xestión nefasta en Urbourense e vai a pasar, para que nos entendan todos, a cobrar máis que o presidente do goberno, que o presidente da Xunta, eu creo que a herencia non sei como acabará. Ora, dende logo, se sigue por este camiño, eu dixen outro día, parece que poda soar moi forte, pero eu xa non sei que podemos facer os demais partidos políticos se a sociedade non reacciona, por eso que hai moitas cousas que aínda non sabemos? Sí, hai moitas cousas que non se saben. E, ademais, hai unha cuestión. Eu dixen outro día a cara no pleno. Nós somos o adversario político, pero enemigo político que está dentro, está claro que é o propio Partido Popular, non? Solapan unha cousa con outra, pero hai unha guerra aberta que é máis clara e evidente, pero sí que é verdade que hai cousas que non se saben e que se irán coñecendo, e moitas que seguramente os partidos políticos a veces podemos saber, e dende logo non demostrar, non vamos a poder demostrar, e outras que eu creo que nestes momentos están salindo informacións, que esa é outra, gravísimas nos medios de comunicación. Estamos falando da financiación de algún congreso provincial do Partido Popular, estamos falando de cuestións que se leron en algún xornal con respecto a todo o patrimonio que tiña o presidente, que creo que alguén tería que aclarar, cando menos. Eu non digo que sexan certas, nin que non. Ahora, o que si está claro que o que cala, otorga, e, polo tanto, hai que dar explicacións. Porque información da evolución, porque esta é outra das cuestións, información ou probas da evolución do patrimonio de Xosé Luis Baltar, tendo en conta que sempre ostentou cargos públicos e supostamente sería fácil e doado fiscalizar canto foi cobrando e que ten este tipo de cousas, estás encima desto, quero dicir. Nos, evidentemente, non estamos encima do patrimonio de Baltar, non? Pero eu digo mesmo que dixen fai un momento, hai cuestións que se poñen e que salen á luz pública que alguén ten que salir a dar explicacións. Porque o que está claro é que cando ti estás sembrado de dudas con respecto a algunhas cuestións, está claro que polo menos tens que salir a explicar certas cousas. E se non denunciar, se non querellarte nun xulgado, non? Claro, nos que esa é outra das cuestións que nos dicen moi a menudo, é que outro día nos contestaba concretamente a min o presidente, o novo presidente, é que a ver de que delito me acusa o portavoz do PSOE para eu automáticamente ir a querellarme contra el. Home, eu moi listo non son, pero tonto tampouco, e digo eu, claro. Aparte, se non, poso presunto de antes. Un delito que non cometeches. Eu no momento que coñeza un delito, dende logo vou non poñer nas máis da Fiscalía. Leopoldo, xa para rematar, fin de baltarismo, a provincia de Ourense encamíñase a unha forma distinta de facer política ou non? Eu penso que non. O baltarismo está con Baltar e o fillo de Baltar pois é baltarista, está claro. O baltarismo non acabará pois mentre non se vayan os baltares, e hai unha filosofía de funcionamento, non? Hai un entramado e creo que se está afianzando e ademais cunha sofisticación, é dicir, a prova dos 133 contratos que se fixeron agora para os servizos sociais coa connivencia da Xunta, pois pono ben ás claras que Baltar vai facer as cousas con outra forma que lle dá, como lle dixen algunha vez, máis glamour, pero que ao fin e ao cabo é caciquismo puro e duro. Eu viña pensando nunha comparativa e creo que hai un oficio moi nobre que pode ser o de cesteiro, non? Que se pode herdar. E resulta que o fillo herda o oficio de cesteiro do pai e de repente empeza a dicir, bueno, pois mira, e agora imos facer cestos de outra forma, non? Cestos diseñados por ordenador, mesmo vou escribir un libro de como se fan os cestos, a xente que podese queixar de que os cestos estes pois eran un pouco xa vellos, facíanse sempre igual, como no século XIX, pero agora vamos facer uns cestos máis modernos, non? Eu voulle dar aquí ao ordenador, saco uns cestos, veredes que tal. Pero que pasa con eso? Non falou dos bimbios, non? Resulta que os cestos teñen pouca calidade porque os bimbios eran malos. E, sin embargo, Baltar non fala dos bimbios, sigue tendo os mesmos bimbios para eses cestos. Co cal, como van ser os cestos? Da mesma calidade. É dicir, se el sigue con esa... Hoxe está rodeado da mesma xente que tiña Baltar, é dicir, absolutamente a mesma. Acabamos de falar agora de como se contrata, que non entendemos, a unha persoa que fixo unha nefasta xestión nun organismo que deu perdas desde o primeiro momento en que se creou, e que agora se premia cun soldo bruto anual de 80.000 euros e que ademais incrementa a partida
incrementa en 80.000 euros máis a partida para este tipo de cargos, non? De asesores ao presidente. Que vai pasar entonces? Que supoño que a xente que está no ERE preguntarás estas cuestións e dirá, bueno, pero que pasa aquí? Claro, que pasa? Non poden protestar porque sabemos que había un sindicato vertical onde non se protestaba, onde dicía Baltar, aquí nunca houve problemas, claro, como iba a haber problemas, había que calar resignadamente e acatar o que se dicía. Por lo tanto, o baltarismo, sí, continúa o baltarismo, ten unha filosofía, ten unha forma de funcionar, como dixen antes, que é a de aproveitarse o máis posible das debilidades e, polo tanto... Baltarismo 2.0, que poderíamos estar falando nestes momentos como consecuencia da aportación tecnolóxica do fillo de Xosé Luis Baltar, que, como saben, Manuel Baltar, presidente provincial do Partido Popular, que vai seguir sendo, porque é o único candidato que se presenta a ese congreso e que sigue sendo tamén presidente da Deputación. Poderíamos estar aquí falando 4 horas do asunto da Deputación de Ourense, porque hai moita tea que cortar, pero temos que pasar ao Papa Benedicto XVI. Muchísimas gracias, de verdad, Leopoldo, Nacho, Miguel, un auténtico placer hablar con vosotros. Creo que es muy claro las cosas que se han contado aquí, los ejemplos concretos de un funcionamiento que en estos momentos, por fin, después de más de 20 años, está siendo investigado por la justicia, algo que, como decimos, mucha gente se preguntaba por qué no había pasado hasta ahora. Estaremos pendientes de ese proceso judicial, de qué es lo que determina el juez a partir de ahora, porque resta ahora que decida, lo comentamos antes Miguel, si se decreta un auto de procesamiento, siguiente paso en todo este proceso contra Baltar, si llama a declarar a más personas. Bueno, queda un poco por saber qué va a pasar a partir de ahora. En los próximos días se dictará un auto en un sentido o en otro, porque antes comentábamos que es muy probable que haya nuevas diligencias. Y que se llame a más gente a declarar. Que se llame a más gente. Bueno, pues aquí estaremos para contarlo. Insisto, muchísimas gracias a los tres por acompañarnos. Pequeña pausa. A la vuelta hablaremos de una de las decisiones más sorprendentes de los últimos tiempos, por lo menos para los católicos. Hoy el Papa Benedicto XVI anunciaba que dejará el pontificado, algo que no sucedía desde el siglo XV, para que vean lo extraordinario de la decisión de Joseph Ratzinger, que el próximo 28 de febrero a las 8 en punto de la tarde dejará de ser Papa. A la vuelta.